Ao redor duns 50 equipos chegados dende diferentes puntos de Galicia participarán nesta sexta edición do Peque Básquet, que organiza o Club Baloncesto Portodosón, en colaboración co Concello. A actividade que irá dirixida ás categorías Baby Básquet, Pre-Mini Básquet e Mini Básquet non terá un carácter competitivo, primándose outros valores. Moi similar ás edicións anteriores, é dicir, hai varias categorías, Baby Básquet, Pre-Mini Básquet e Mini Básquet. Baby Básquet son nenos de educación infantil, primeiro e segundo de primaria, os pre-mini básquet son nenos de terceiro e cuarto de primaria e os mini básquet de quinto e sexto de primaria, masculinos, femeninos e mixtos. Unha experiencia que foi moi positiva ano pasado, que é o primeiro día, o sábado, cos pre-mini básquet, nuns partidos, haberá árbitros que piten xunto a pais e nenos ou nenas que xogan a baloncesto, para un pouquiño educar pois nos valores e no respeto á figura da arbitraxe. Dende a Concellería de Deportes sonense, que xunto á Federación Galega de Baloncesto colabora con esta iniciativa, destacouse o labor do club local, así como tamén a importancia deste torneo, que traerá importantes beneficios para o municipio, xa que serán moitas as persoas que se achegarán ao Concello esa fin de semana. Vai ser un fin de semana de baloncesto total, con máis de 600 rapaces nas dúas xornadas, entre sábado e domingo, co cal vai a conlevar pois, unha parte importante de beneficios para o noso Concello, para Portosín en este caso, pois a cantidad de xente que moven os rapaces, os pais e todos os familiares que acompañan van facer que o fin de semana pois, se viva baloncesto polos 4 costados e Portosín pois, teña unha vez máis un torneo que desde a experiencia que temos, desde, como digo, esta sexta edición, sempre é moi importante. Prova está de que os equipos que queren participar son moitos e incluso hai que deixar xente fora porque non teñen cabida todos, non?